Está a cidade de Ferrol. Nin que decir ten que no centro está a Alcaldía de Compostela. Nin que decir ten que no norte, nas murallas, está a Alcaldía de Lugo. Nin que decir ten, queridos amigos, que no sur está Pontevedra, e Vigo, e Ourense. E por eso nós podemos falar para todos. E por eso nós queremos que suba o Dépor a primeira e que o Celta tamén suba a primeira, que non estamos contra ninguén, que somos a Galicia que queremos, a Galicia do futuro, que este partido defende todas as Galicias porque só hai unha e que non nos vamos a deixar dividir nunca. Amigos e amigas, agora tamén vos digo unha cousa. Tamén vos digo que temos crecido. Temos crecido como partido, temos crecido en unidade, temos crecido, e solamente me reitero coas alcaldesas e os alcaldes que falaron, temos crecido en madurez, somos mellores que cando empezamos, sabemos gobernar máis que cando tomamos posesión, entendemos máis a Galicia e a Coruña e a Ferrol e a Santiago e a Ribeira e a todos os concellos e a Melide, o entendemos moito máis que cando nos deron a posibilidade de gobernar. Amigos, estamos máis preparados para gobernar que nunca. Sabemos máis o que temos que facer que nunca. Temos aprendido durante estes anos máis que en toda a nosa vida. Temos estudiado, nos temos preparado, temos traballado todos os días, é verdad, sin boas noticias. Pero, na adversidade, é cando se forzan os políticos. No bienestar é fácil. O señor Zapatero colleu España no momento máis importante da súa historia. Pensaba que isto do paro estaba tirado. Pensaba que isto de incrementar os ingresos e ter superávit era unha cousa automática. Os señores do bipartito colleron Galicia no mellor momento da súa historia. Tanto os do PSOE como os do bipartito deixaron España e Galicia no peor momento da súa historia. Por eso, tamén vos digo unha cousa, do mesmo xeito que empezamos a gañar en Galicia para o resto de España, en Galicia empezaremos a crecer, en Galicia empezaremos a sair da crise, en Galicia empezaremos a construir unha sociedade que, mantendo o equilibrio nas súas contas, poida realmente empezar a crear emprego, poida realmente empezar a manter un estado do benestar fronte á crise económica. E por eso, hoxe, queridos amigos, vos teño que decir definitivamente que gracias a ese traballo feito, gracias a superar esos tempos difíciles, gracias a superar esos momentos de dureza, de extrema dureza, hoxe se nos ve e se nos mira como unha terra de oportunidades. E tamén me comprometo que nesta terra de oportunidades que é Galicia, este partido que é o noso, no que militamos, no que simpatizamos, o que defendemos nas cafeterías, o que defendemos nos lugares de traballo, o que nos defendemos cando estamos con nosos amigos que non pensan como nós, os que defendemos as ideas e os principios e o que facemos a pesar de que haxa xente que non o entenda hoxe, porque estamos convencidos que o entenderá mañá. Queridos amigos, ese compromiso, esa convicción e esa determinación, sin dúbida, ten merecido a pena. E por eso, máis que nunca, vos digo que con máis forza que nunca cumpliremos os nosos compromisos. Máis forza que nunca seguiremos tomando decisións e con máis forza que nunca, do mesmo xeito que iniciamos o cambio político en España, me comprometo a iniciar o crecemento económico en España. Moitísimas gracias. Moito ánimo. Gracias a todos. Gracias, Carlos. Moitas gracias. Ánimo.